A plataforma loxística e industrial de Salvaterra as Neves ocupa máis de 4 millóns de metros cadrados de superficie. Atópase situada xunto á fronteira con Portugal, entre os termos municipais de Salvaterra de Miño e As Neves, a 35 km de Vigo e conectada a esta por ferrocarril e autovía. A Plisán constitúe unha grande superficie de terreno, a cal podría ser ocupada por máis de 400 empresas. Franquicias como IKEA, Mitsubishi ou Isoluz, entre outras, barallaron a posibilidade de instalar as súas empresas neste terreo. Pero que é o que obstaculiza? Por que a Plisán a día de hoxe atópase prácticamente baleira? O 21/10/2005, un titular dicíanos: a plataforma loxística de Salvaterra as Neves poderá estar en funcionamento en 2 anos. 6 despois, ainda non vemos resultados. O 14/12/2006, a Xunta fainos saber que financiará a construción dunha planta de biodiesel en Salvaterra do Miño a través do IGAPE, pero non volvimos a saber da noticia. Nese mesmo ano, IKEA plantease a posibilidade de instalar en Galicia 3 macroalmacéns, pero 21/12/2006 a noticia salta. A Xunta non fixo xestión algunha para que IKEA montase fábricas en Galicia e finalmente asentarose en Portugal. A comenzo do 2007, a Xunta autoriza 2 plantas de acuicultura que creará 182 postos de traballo, e como posible terreo para as súas 2 plantas estaban a Plisán, pero non foi así. Tamén nese ano, Isolux, unha compañía global de referencia nas áreas de construcción, enerxía, concesións e servicios industriais, baralla a posibilidade de asentar unha das súas fábricas na Plisán. O 16/2/2007, a Xunta díxonos que non hai riesgo de que Isoluz cancela a súa planta de biodiesel prevista en Salvaterra. Pero 7 meses despois, un titular quitábanos a esperanza: decisión de Isoluz de instalarse en Ferrol. No ano 2010, todos andábamos pendentes da empresa de automóviles japonesa Mitsubishi, que tiña como candidata para a edificación da súa fábrica de baterías de litio para coches eléctricos a Plisán. No ano 2005 comenzaron as obras da Plisán, que está diseñada para ser a maior área industrial de Galiza. A plataforma está promovida pola Xunta, o Porto de Vigo e o consorcio da Zona Franca. En que fase se encontra actualmente? Bueno, pues neste momento se están na fase de urbanización. Recentemente saliron unhas declaracións onde iban a escomezar as obras de urbanización da parte do que lle corresponde a Xunta. Cales son as expectativas da creación de tecido empresarial no Porto Seco? As expectativas, eu creo que son moi importantes, non? Porque debido a que si se pon en marcha o que a toda a plataforma logística da Plisán, eso generaría empleo e empresas no que non solamente en Salvaterra, incluso, non? En toda a comarca do Condado para tanto. A implantación de industrias no Porto Seco significa non só postos de traballo directos, sino que significa ao redor un montón de infraestructuras que hai que desenvolver, empresas de todo tipo, empresas de apoio logístico ás súas actividades, e tamén empresas incluso comerciais de servicios na comarca, porque van a facer falta. Estamos falando de que si realmente a plataforma empeza a funcionar, as empresas se instalan, e un montón de xente que ven a traballar aquí, ou ben se instalan na comarca, ou ben pasa o día na comarca. É dicir, toda esa xente hai que ofrecerle unha serie de servicios que ahora mismo pues, non serían suficientes. O alumnado do ciclo de soldadura do PCPI de Madeira realizan prácticas en empresas. Que empresas solicitan alumnado en prácticas e onde están ubicadas? Bueno, as empresas onde están ubicadas, onde fan prácticas nosos alumnos de soldadura son xeralmente no polígono industrial de Porriño e algunha empresa que hai por aquí por Salvaterra. O PCPI de Madeira suelen ser empresas que están aquí alrededor do centro educativo, é dicir, parroquias, incluso unha pesqueiras, temos uns concertos con unhas empresas en Salvaterra, en Salceda, en Cabreira, que nos axudan a que o noso alumnado non saia do condado para facer as prácticas. Que materias imparten no instituto relacionadas con o mundo laboral e con o empresarial? Bueno, pois no instituto impartimos economía en primeiro de bacharelato, economía de empresa en segundo de bacharelato, e logo impartimos en terceiro de ESO unha optativa que se chama é un taller de iniciativas emprendedoras para todos aqueles rapaces que, bueno, que pensan que no futuro montar unha empresa poidera ser pois unha oportunidade para eles, ou simplemente que collen a optativa pois porque non lles gusta francés, que sole pasar moito. Pero bueno, e logo tamén temos
os rapaces que están facendo o ciclo medio de soldadura teñen en segundo unha asignatura que tamén é de empresa e iniciativas emprendedoras. Que outros ciclos imparten nos centros da comarca do Condado? A ver, o abano dos ciclos que se imparten alrededor nosa son moi amplos, porque o Instituto das Neves, por exemplo, ten uns ciclos formativos da rama dos sistemas informáticos. Pontareas hai que máis ofrece. Pontareas ten unha poboación duns 22.000 habitantes e ten unha oferta moito máis ampla, que vai desde a xestión administrativa, equipos e instalacións electrotécnicas, electromecánica de vehículos, administración e finanzas. E logo Pontareas, arredor nosa, sí que ten tamén pois un centro integrado de formación profesional, que é un dos poucos que hai en Galicia, donde hai un montón de actividades que teñen que ver con ciclos superiores e ciclos medios de xardinería, explotacións agrícolas, viticultura, bueno, o algo bastante, bastante importante. Entón, na comarca do Condado, según o tecido industrial que hai, pois están ofertando ciclos realmente interesantes para os rapaces que aquí están. De que maneira a edificación da Plisán podería afectar o entorno medioambiental da zona? Bueno, de varias maneiras. Quizáis a parte máis peliaguda vai a ser a xestión dos residuos. O sea, é fundamental que o asuman, porque penso que por lei cada fábrica debe ter a súa propia, sobre todo fábricas de producción, non as que son logísticas, vamos, que son solo naves de almacén, teñen que ter a súa depuradora. Ata agora eso non funcionaba en moitos sitios, por exemplo. E se tes que aquí vais a construir unha depuradora, que de feito parece que vai a conectar a máis lugares da zona de Salvaterra, se tes unha depuradora de tratamento biolóxico, que non sei se sabes como funciona, pero son depuradoras que se basean en elementos de tipo bacteriano, tal, e unha depuración feita por tratamento biolóxico. De feito, hai depuradoras naturais que son estanques, simplemente estanques de auga que se deixan con microorganismos que fan esa lavoura. Pero se ti de repente a eso lle botas pinturas ou lle botas, imagínate, os restos de baterías, de baterías de coches, que é a cousa máis contaminante que hai, é que escaralla esa depuradora, perde todo o sentido. Eso é o que está pasando, por exemplo, na depuradora de Vigo. Con tamén a xente de aquí tendes unha labora importante de control, de ver que as cousas están facendo ben. Eso é o que a nivel directo é máis perigoso sempre. E o que ata agora en Galicia pues, é o que funciona peor. O sea, casi todos os parques industriais e mesmo nas vilas, o sea, de feito, agora todavía estamos co proceso, por exemplo, o Miño Indativo agora a coa Edar de Guillarei puxo o enganche do Louro, tivo un alivio a unha situación que está bastante terrible, como estaba o Louro, por todos os polígonos industriais que hai que por Porriño, pero por a vida de Porriño mesmo. Entón, aquí habría que ter en conta como se fai esa depuración, esa xestión dos residuos. Eso é moi importante. Despois, as propias empresas, pois hai unha serie de medidas de aforro energético que deberían tomar, no tipo de iluminación que van a empregar, en como van a facer os seus procesos productivos, o sea, sempre poden buscar unha maior eficiencia energética, que creen, por exemplo, un sistema de transporte público que non existe. O sea, os parques, por exemplo, da comarca, todos, non teñen sistema de transporte público, co cual cada persoa que traballa ali ten que levar o seu coche, con problemas de aparcamento, problemas de contaminación polo transporte, gastos económicos asociados para a xente que traballa neles, que é unha parte do seu salario que teñen que dedicar a pagarse todos os días o transporte a empresa, que iso non se conta. O sea, que hai moitas medidas. Por exemplo, podían explorar unha cousa que é interesante, que é a enerxía eólica, pero aplicada a escala mini. Mini xeneradores para producir luz, bueno, luz, electricidade en xeral, no propio parque, que podía ser interesante. Intentar ser un pouco máis autosuficientes energéticamente. Ten separado da posible implantación de empresas multinacionais no Porto Seco, como Mitsubishi ou Ikea. Que vantaxes e inconvenientes teñen este tipo de empresas en comparación coas galegas? Bueno, vamos a ver, estamos falando de empresas diferentes. Por unha banda está Mitsubishi como empresa productora e por outra banda está Ikea, que é unha empresa comercial. En principio, Ikea non parece moi axeitado este terreno para que se implante Ikea, que sole preferir superficies comerciais, non industriais. En canto a este tipo de empresas comerciais que se implantan, vamos a ver, hai detractores e defensores. Ventaxas e inconvintes. Por unha banda crean postos de traballo, sí, pero tampouco moitísimos, comparado con que tamén se destruye moito emprego local. Mitsubishi é diferente. Mitsubishi, para Mitsubishi sí que é un
plataforma por lo menos bastante adecuada, pensando sobre todo en la cercanía que hay con la fábrica de automóviles en Vigo, también por la cercanía con Porto de Vigo para o transporte para toda Europa de estas baterías que farían aquí. Entón, Mitsubishi sí que crearía, se fala unha creación de 1.500 postos de traballo, sería fabricar aquí esas baterías, o que significa un montón de industria auxiliar ao redor, e o que decíamos antes, un montón de postos de traballo indirectos que xeraría esta planta. O plan de sectorización, segundo a unha sentenza do Tribunal Supremo, incluí de forma irregular terrenos de protección forestal para transformálos en solo industrial. Finalmente, tiveron que ser excluídos. Que efecto puido ter isto na implantación de empresas no Porto Seco? Home, eu creo que negativamente tuvo moito que ver, non? Había unha empresa como que era a empresa de Mitsubishi que estaba interesada en montar a planta de baterías e con todo isto creo que non vai a montarse. Desgraciadamente, o meu pesar, non? Que sería moi importante que se hubiera montado a planta de baterías en Salvaterra, pero a realidade é que nestes momentos non hai nada e creo que non vai a ser, non? E iso foi un pouco debido a que hayan declarado como esa zona o digamos o que o polígono irregular, non? Por esos terrenos que se meteron que están clasificados como de forestales. Tamén non entendo como realmente os promotores do polígono non se deron conta de eso, do que estaban facendo. Si hai inseguridade xurídica, mentras non se estableza o novo proxecto, haxa plazos concretos e actuacións de rematada, é evidente que o Porto Seco seguirá parado. Unha vez que isto se retome, expectativas todas, evidentemente, para o desenvolvemento da comarca, é moi importante, porque é non deixa de ser unha plataforma industrial que se tenga, bueno, supoño que vos xa o habedes comentado anteriormente, pero que equivale a unha superficie maior que se xuntamos en Vigo a superficie que ten a Zona Franca e a plataforma de Bouzas, o sea, que estamos falando dun área moi importante. O río Miño sitúase ao sur do ámbito, a unha distancia media de 200 metros. Pensades que o río verías afectado con todo isto? Bueno, a parte do tramo final do Miño é Rede Natura, é unha zona de LIC, de lugar de interés comunitario. E claro, a vía do tren é que xa está, o parque empeza aí da vía do tren cara ao interior, entón está tocando a Rede Natura. Eso xa, bueno, claro, digamos que xa hai especies que están ameazadas por outras cousas, pois a lamprea pola sobrepesca tamén. Despois tamén depende un pouco de como fan as labores de construcción. Claro, se botan restos en tuyos, por exemplo, ali un pouco saqueados pola zona do Miño, se tamén pode afectar se empregan materiais que están no leito do río ou nas beiras que forman parte da Rede Natura. E que cando remexes todo iso, moves todo o ecosistema, que é bastante delicado. Canto se leve invertido na actualidade? Ben, según os datos dos que eu dispoño, se leva invertido 81,3 millóns de euros no que é na adquisición de terrenos, proxectos e desmantelamento de terras. Despois están aprobados sobre 36 millóns de euros no que é na urbanización e despois tamén hai que facer mención aos 25 millóns de euros que están aprobados para o que é o enlace da A52 coa Prisán. Por certo, quero aproveitar aquí tamén para deciros que ese enlace carece de conexión con Orense, que sería fundamental, ou seja, non se pode facer un enlace da Aprisán pois coa A52 e que non teña conexión directa con Orense, non? Berregalla é asociación ecologista, pero tamén somos de ecologismo social, que se chama. Entón, outra cousa que habría que ter en conta no parque, que é a vertente social, é, por exemplo, que salarios lle van a pagar a xente empregada no parque, que tamén é importante, que relación vai haber coa xente que vive no entorno do parque, que é importante, é dicir, que non te meta unha empresa que fai un ruido horroroso, bota os cheiros terribles, que te teñas que marchar de ali. Eso vai ser importante. E que tipo de producción e de onde vai a vir esa producción e en que condicións, por exemplo, se fai a fábrica de baterías esa. E as reservas maiores de litio agora mesmo están en Bolivia, no Salar, creo que se chama Salar de Uyuni ou algo así, que son, bueno, unha especie de lagoas de sal gigantescas, ese é o maior do mundo. Habrá que ver en que condicións, se venen dali, igual venen de outros lados, que tamén entran reservas, pero se viñera dali o litio, por exemplo, para as baterías, que non se vai a empregar, non. Pero sería importante tamén saberlo, decir, de onde ven ese material, ese recurso, en que condicións, que desfeitas ecolóxicas está causando nun sitio,
como está traballando a xente que extrae eso? Teñen un bo salario? Viven dignamente? Ou están traballando unhas condicións penosas para traer eso despois a unha fábrica de aquí? Son cousas que xa no mundo que temos globalizado e tal, hai que contar tamén, porque tamén crear polígonos industriais que estén xerando explotación ao longo do mundo, pues, tampouco é plan, a verdade. E logo outra cousa a ter en conta é que na situación que estamos de crisis enerxética, de escaseza que empeza a haber xa do petróleo, de cousas así, hai que ter en conta que tipo de economía e de sociedade vamos a ter no futuro. Porque se se sigue coa idea de máis industria, máis crecemento, todo máis, máis a tope, máis consumo e tal, e vemos que de repente de aquí a 20 anos todo iso desapareceu porque o petróleo se está acabando, o carbón está se acabando, o gas natural está se acabando, de que nos vale ter 20.000 polígonos industriais en Galicia? Van a quedar baleiros e van a xerar simplemente problemas. Entón tamén algo que hai que pensar. ¿Cantas empresas teñen manifestado o seu interese por instalarse na Crisanta? Realmente non me consta cantas empresas hai na actualidade. Si sei que no momento cando o goberno do bipartito Venegas asumía a Consellería de Vivenda Solo, que era un pouco dos promotores da Prisán, había moitas empresas interesadas en instalarse na Prisán, ¿no? Pero na actualidade, coa situación de crisis que hai, pues, non sei se realmente esas empresas mantendrían o seu interés en instalarse na Prisán. Falouse da posible construcción dunha ponte internacional que una Porto Seco con Portugal. Tamén se fala da posible creación dun polígono industrial en Valencia do Minho. ¿Existe algún acordo entre ambos países para o desenvolvemento industrial da zona? A ver, que a mí me conste, non existe ningún planteamento entre os dous países para o desarrollo da zona. O que sí é certo que non sempre defendemos, os BNG sempre defendemos que a ponte era necesaria construir, o sea, Salvaterra non podría permitirse si se vai adiante o que a Prisán, pois todo o tráfico pesado que se podría generar pasar polo centro da vila, ¿no? O sea, eso é inviable. O sea, a solución estaría montar unha ponte na zona de Prisán para unir con Portugal, ¿no? Sería viable para o alumnado que finaliza os seus estudos montar unha cooperativa aproveitando as infraestructuras da plataforma? Bueno, claro, claro que sería viable unha cooperativa ou outras formas jurídicas de empresa, unha sociedade, incluso unha empresa como empresario individual, sociedade, cooperativas, claro, unha vez que se vexan as expectativas, as oportunidades. A que organismos ou asociacións de apoio á empresa podrían acudir e que investimento inicial sería necesario? Bueno, organismos de apoio á empresa hai moitos. O primeiro, a área de desenvolvemento local do Concello de Salvaterra, por exemplo, e despois, o primeiro é, unha vez que teñan a idea, elaboren o plan de empresa, pois o IGAPE, organismo en Galicia, que se encarga pois das axudas, subvencións, ver a viabilidade do proxecto, etc., etc., e deste xeito, pois, bueno, se teñen alguna iniciativa, empezar a traballar en él. Que repercusións tería para a vila de Salvaterra a implantación de industrias na Prisán? Eu creo que sería fundamental. Todos estamos esperando a que realmente se implante a Prisán, porque Salvaterra depende moito de, en estes momentos, depende da Prisán. Si a Prisán vai adiante e se pon en marcha, Salvaterra será un pobo que se desarrollará no próximo futuro, un dos pobos máis importantes da zona de sur da provincia de Pontevedra. A implantación de industrias na Prisán sería o mellor que nos podía ocorrer nesta comarca e concretamente a Salvaterra, porque provocaría que incluso o IES de Salvaterra tivera que ofertar outro tipo de ensinanzas que tiveran que ver coas empresas que están instaladas na Prisán. Se hai empresas, hai movimento, hai diñeiro. Se hai diñeiro, evidentemente hai unha estabilidade económica importante e iso vai provocar que a zona de Salvaterra sexa unha zona onde vai atraer moita xente e vai a crecer, obviamente. E se crece, o Instituto de Vente terá que crecer, ofertando outro tipo de ensinanzas.